a esta presentación do traballo sobre a historia de Meis da primeira metade do século XX. Tamén dar as grazas á editorial Erindo, a Vía Toledo, e aos grupos Mallaleva e a Roda Pequena de Meis. Sería para mí de xustiza que nesta presentación faga mención a tres persoas, e hai moita xente que nos toma man no libro, pero creo que hai tres persoas que de xustiza que as mencionemos por todo a axuda que nos prestaron, non? En primeiro lugar, quería citar o nome de Antonio Martínez Fariña, conhecido aquí como Torito da Rochela, toda unha enciclopedia da historia do medio do século XX, unha persoa que nos dedicou moito tempo do seu coñecimento, que él recollimos moita información, podemos verificar e contrastar dados que nos apareceron ao longo da investigación. En segundo lugar, quería citar a Rubén Barros González, fillo do mítico rancheiro de Manuel Barros Chantada, que nos permitiu, ademais, incorporar o libro do seu pai ao noso traballo. É un libro do rancheiro, un auténtico tesouro que, sin lugar a de dúbidas, unha das partes máis importantes, pero sobre todo, para min, personalmente, a máis emocionante do libro. Na memoria teño tamén a súa nai, que antes de, incluso, de empezar a facer este traballo, me recibeu, resultou unha persoa afável, amável, con ganas de falar do seu home, incluso sin coñecerme de nada, sin ter referencias de min, dixeme unha foto que utilicei, xa utilicei, e que, gracias tamén a esa foto, pois, poden contactar despois co rancheiro, con Rubén. Por último, da persoa que considero que teño que citar é para min, o responsable deste traballo, ainda que non o quixo, que é Isidoro Dios López. Gracias a él chegoume a miñas mans o libro do rancheiro, un libro que me impactou, que despois de lelo, a primeira reacción que tiven foi facer 30 copias e repartir polo Concello. Tiña esa necesidade de que a xente coñecera esa historia. Gracias tamén a Isidoro, que falando, pois, deu-me a coñecer un feixe de veciños da parroquia de San Salvador de Meis represaliados, o coñecimento tamén dun alcalde comunista no Concello de Meis, que foi, digamos, a gota que colmou o vaso, e para que me despertara esa curiosidade de que pasaba en Meis, para chegar a ter un alcalde comunista. Unha vez chegado a este punto, o primeiro que fixen foi o que faría calquer persoa daqui do Concello, foi poñerme en contacto con Mario. Tivemos unha conversa en Pontevedra, estivemos falando, e chegamos a conclusión de que había que afondar máis no tema. A cabo de uns meses, un amigo común, José Manuel Moreira do Campo, que xa traballara con don Mario Gallego nun libro sobre os muiños da Armenteira, se incorporou tamén o traballo, e que, espero, como xa comentou Cristina, non está aquí por motivos persoais, e, decidimos, despois, elaborar o traballo, e, levou-nos 3 anos, e outros 3 anos para estar hoxe aquí presentes na edición. Para Despois do Silencio non é un ensaio crítico da historia de Meis, non naceu para iso, ainda que penso que a historia hai que facela de maneira crítica. Non existe información de abondo sobre o Concello para realizar unha análise crítica. Son dos que penso que a historia hai que mirala de como fallou o home en mellorar as súas condicións de vida, de ver os pros e os contras para prosperar, de analizar o contexto onde se move, e non me gusta esa historia onde todo queda en que regobernaba, que batallines había, etc. Considero que pouco aportan para coñecernos e para poder avanzar nun mundo mellor. Por desgraza, pouco valor lle damos á historia que fixeron os nosos devanceiros, xente do povo, do seu traballo, e como vivían e como facían para desenvolverse na vida da mellor maneira posible.
Para despois do silencio, naceu para que os veciños e veciñas de Meis tiveran nas súas mans un documento histórico, unha historia que os nosos pais e avós decidiron, polo medo, borrar das súas memorias e, polo tanto, non transmitidas ás xeracións do futuro. Tanto é así que nos atopamos fillos de represaliados, en Meis, que negaban que seus pais tiveran vinculacións de índole política, sindical, e mesmo que foran representantes institucionais, neste caso concelleiros. Ficaron abrallados cando lles amosábamos documentación ao respecto das súas actividades e onde figuraban os seus nomes. Mesmo, algunha persoa rexeitou a información como se seu pai estivera cometendo un delito. 40 anos de dictadura, pois fixo o seu efecto. Vivimos tempos convulsos de, como disculpa dunha crise, se nos van quitando dereitos sociais, laborais. Este tipo de traballo sirve para valorar que non nos podemos permitir o luxo de perderlos, pois é moi difícil conseguirlos. Os veciños de Meis daquela época debemos saber. Tamén perdemos dereitos políticos. Meis loitou e traballou para que Galiza se dotase dunha ferramenta política, é dicir, dun estatuto de autonomía que custou conseguir pese a oposición de moitos partidos centralistas, mais non do pobo galego que votou en referéndum por maioría abafante. Hoxe en día, hai xente que pon en cuestión as competencias conseguidas até agora. 3 anos de investigación nas hemerotecas, nos arquivos, nos registros, nas bibliotecas, arquivos como o Arquivo da Guerra Civil de Salamanca, o da Administración da Calar de Henares, o Arquivo Militar de Ferrol, o Arquivo Universitario de Santiago de Compostela. Non foi unha tarefa doada conseguir datos sobre o Concello de Meis. Por un lado, os movimentos políticos e sindicais non tiñan, ás veces, estruturas locais, e por outro, estábamos investigando un concello pequeno do rural galego sin trascendencia apenas nos medios de comunicación. Por esta razón, cada información que tirábamos dos artigos da prensa da época era celebrado por nós dunha maneira efusiva. Este traballo peca de certo localismo, pero necesario para pôr en valor o esquecido. Persoas como Xosé Arribas Hermida, Manuel Barros Chantara, Manuel Pesqueira Salgado, Ramón Salgado Pérez, e moitos máis que se merecían unha investigación maior da realizada, como nos casos de Raimundo Doutorolo García ou Rosendo Rodríguez Ares. Son persoas que debemos rescatar e mostrar aos veciños e veciñas de Meis en particular e ao resto xeral. Son persoas que aportaron o seu gran tarea para construir un mundo mellor desde a política, desde o sindicalismo, desde o agrarismo, desde o asociacionismo. Penso que non nos podemos permitir o luxo de descoñecer a figuras dos persoeiros. Este libro nace como objetivo pedagóxico neste tempo actual, a necesidade de autoorganización, de formación, de loita, para conseguir justiza social, liberdade e igualdade. Temos moito que aprender dos nosos antepasados. O traballo do agrarismo, dos emigrantes alén mar, do sindicalismo de clase, da política, fixo que nunha xera de 40 anos se conseguise ter un alcalde saído do pobo, chamado José Arribas Hermida. Foi no momento en que os veciños tomaron conciencia que eran libres, que non tiñan que pagar favores nin obedecer aos dictados do cacique de turno. Mais o golpe fascista do 18 de xullo de 1936 marcou un punto de inflexión que agudizou nos posteriores 40 anos de dictadura. Insisto, é moi difícil conseguir dereitos, mas é moi fácil perder.